obra mía no pasa de ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Moi boas e benvidos aos Estrelados na Estratosfera, o programa para todos os abollados e abolladas como a nós. De novo, dende o Monte da Zapateira a través do 103.4 da frecuencia modulada aquí, en Quack FM. Ao meu lado, como sempre, o biólogo desta viaxe sin rumbo, Iván Pensado. Ola e moi boas. Falou hasta agora o filólogo desta viaxe, o meu amigo Víctor. Hoxe é un día especial porque temos que presentar a unha persoa máis. Por primeira vez neste programa temos un invitado que falará con nós a través do teléfono da Estación Espacial situado no Vilán de Fora. Con todos, o enxeñeiro forestal e colega desde sempre, Mateo. Como vai eso, Mate? Pois un placer estar aquí con vos. Xa tiña ganas de, despois de tanto escuitarvos, de estar aquí falando un par de cousiñas que poden estar interesantes. Un placer, eso. Pega un pouquiño máis aí o micrófono. Bueno, o placer, a verdad que é noso de terche aquí, a verdad que é un lujo, porque ven a dar caña. Vamos a dicir porque vai a vir dar caña, porque a pregunta aquí é: que fai aquí un enxeñeiro forestal? Pois ben, hoxe vamos a falar de algo que está moi de actualidade, que está ocupando, eu creo que prácticamente todos os titulares, polo menos aquí na zona de Galicia, e creo que non é para menos. O propio Manolo Rivas catalogouno como atentado ecolóxico contra a Galicia. Creo que máis ou menos sabedes por onde vamos a ir, pero hoxe vamos a falar de Altri e o seu proxecto de macrocelulosa na región da Ulla. Efectivamente, tentaremos entender que é este proxecto, o seu contexto e as realidades ecolóxicas, sociais e económicas que traerá consigo, no caso de que chegue a desenvolverse, que esperemos que non. Temos moito de que falar e preguntarlle ao noso invitado. Que vos parece se empezamos? Talle aí. Bueno, isto é un tema serio, nós tomámoslo con toda a seriedade do mundo, a verdad. Antes de empezar, gustaríame dicir algo aquí que bueno, creo que é importante dicilo. Intentamos profundizar o máximo posible neste tema e intentamos ser todo objetivos que podemos ser en este tema. Incluso chegando a defender o proxecto Gamma de Altri. De verdade o digo de forma totalmente sincera, que buscamos hasta debaixo das pedras información para defender este proxecto, polo menos en parte. Outra cousa que o conseguíramos, porque a verdad que non o poñen nada fácil. Canto máis buscamos, peor, non? Sí, cuanto máis tiras, máis te atrapas, é isto. Pero bueno, este é o que hai, e vamos ali cos datos, que é o que importa. Se vos parece, empezamos a facer un pouquiño a cronología do que ven sendo Altri, este proxecto que surge en Galicia. No 2020, en plena pandemia, o que era presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, realizou unha xuntanza con empresarios, con xente importante que tuvera proxectos que quixera, bueno, pues, propoñer e intentar desenvolver. Un destes persoeiros pues, foi un representante de Inditex que dixo que eles estaban interesados nun produto que é o liocel, que Iván posteriormente pues, profundizará en que é o liocel, como se fai e demais. Así é como nace o proxecto Gamma, en que aquí, máis que proxecto, é unha cantidade de matices bastante desorbitante, que se irían destapando, bueno, co tempo. Ainda a día de hoxe creo que non sabemos todo o que deberíamos de saber. Porque este proxecto é o que é un proxecto que se move moito nas sombras,
que vai emergendo pouco a pouco é solo porque non lle queda outra que emerger. Así, no 2021, en febreiro, apróbase a figura Proxecto Industrial Estratégico, que vai ser moi importante a hora de crear o proxecto Gama de forma pura, porque isto que fai é agilizar os trámites que se teñan que realizar para poder levar a cabo este tipo de accións. Este feito apoia todo o Parlamento gallego, con BNG e PSOE incluídos. Eso parece moi interesante, ¿no? Porque ahora está, bueno, a política moi efervescente en canto a este tema, pero hai que ter claro que isto foi apoiado polos tres. Exacto. Pero bueno, isto tampouco, quero dicir, isto non tiña unha relación directa, digamos, con Altria, con Sí. Pero era algo necesario que é importante apuntalo porque en estes momentos o PP de Galicia sabía deste proxecto e isto vai en relación a eles tamén. En abril dese ano revelanse datos que categorizan a gama como unha macrocelulosa e uns meses despois introdúcese nese proxecto PIE que o categoriza como proxecto industrial estratégico de Galicia. A partir de aquí empeza unha loita que encabeza a ADEGA, é a primeira que levanta a cabeza e di aquí hai un problema, e despois unense organizacións como, por exemplo, a Ulloa Vive. Con todo, aquí un elemento importante que hai que destacar é o tema da celulosa, e sobre todo un elemento que é de onde provén, como é a súa historia en Galicia. E como dixen aquí ao principio, preguntabades por que hai un enxeñeiro forestal. Pois precisamente por eso hai aquí un enxeñeiro forestal, porque sabe que nos explica un pouquinho a historia da celulosa e do eucalipto en Galicia e como están nestes momentos. Adiante, Mateo, aí. Sí, creo que é importante primeiro saber de onde vimos para saber de onde vamos, non? Pode ser interesante falar do que era Galicia antes, de a onde vai Galicia, e por que surge a idea de facer aquí unha fábrica de celulosa ou varias, non? Galicia hasta fai 200 anos, máis ou menos, era totalmente minifundista, ou que conocen por minifundista, non? Os típicos pueblos, a xente de pueblo que traballaba nas hortas, cultivaba hortalizas, tiña animales domésticos, e vivía completamente deso. Eso, ca chegada do siglo XX, foi abandonándose, ca industrialización e tal, e a xente empezou a marchar dos pueblos e foi buscar a vida na ciudad, ganábase máis cartas, traballábase mellor, e os pueblos foronse abandonando, as hortas foronse abandonando, e os terrenos quedaron un pouco deixados da man de Dios, non? Como se di. Sí, que é algo que é un problema en estes momentos moi claro. Claro. Eu creo que é o caso perfecto, o detonante perfecto foi que un pouquiño máis adiante do siglo XX, máis ou menos 30 anos despois, chegou o eucalipto aquí, de maneira máxica, como din algúns, non? Que parece que chegou aquí de maneira máxica. Parece que apareció aquí e non outro ninguén. Plantaron, nos conocimos ben. Veu polo aire. Literalmente. E a xente que tiña os fillos deses abuelos que tiñan antes terras minifundistas e tal, claro, eses terrenos de 500 metros cuadrados ou que sea, repartíronse en 4 fillos que tuveron e quedaron en 20 metros cuadrados cada un ou que sea. Claro, que facemos con eso? Dixeron eles, podemos sacar unha rentabilidade seguro, sin traballar, claro. O que eles pensaron, dixeron, pois plantamos aquí un par de especies forestales que non teñen apenas mantenimiento, creeron eles, e poñemos algunhas especies de rápido crecemento, como pode ser o pino ou o eucalipto, e dentro de 15 anos vimos cortar e ganamos uns cartos. E agora, actualmente... Claro, porque o eucalipto, que tens que facelle? Plantalo e... No, o sea, calquera especie tens que tratala adecuadamente para que crecer o seu máximo rendimiento, eso hai moita xente que non sabe, pero hai moitos casos de hortas nas que os eucaliptos deixáronse a man de Dios durante 15 anos e volveron a por eles e ao final aproveitáronse 3. O sea, sacaron dali moito menos do que tiñan que sacar. Vamos, que tampouco é a panacea. Non, que... si non miras por el, non. Está claro, o eucalipto é a especie dunha das especies que menos rentabilidade obtén en determinado terreno, vamos. Os pinos, por exemplo, paganse bastante máis se falamos de diámetros considerables. Bueno, normal tamén, porque crece máis rápido. Sí, claro, crece máis rápido, sí. E arde máis rápido tamén. Sí. Importante este dato. Bueno, o tema dos incendios despois vamos a comentar mellor. Sí. Pero ahora interésame, chegamos a este punto onde temos todas as terras desa xente que pasou de todo, cheas de especies de crecemento rápido, como os pinos e os eucaliptos. Sí, pues. Aquí o que dixeron as empresas foi, aquí temos unha mina de ouro nova que antes non había. Según datos do anuario de estadística forestal, que pode mirarlos calquera, no ano 2022 vemos que as cortas de madeira en Galicia superaban os 10 millóns de metros cuadrados de metros cúbicos con corteza.
Para que vos fajades unha idea, Galicia é a comunidade na que máis madeira se cortou. A segunda comunidade na que máis madeira se cortou é Castilla e León, con 2,5 millóns. O sea, Galicia cortou 7,5 millóns máis que a segunda comunidade autónoma que máis madeira cortou. A verdade que o dato é... Casi o 75% máis. Parecen datos de risa, non? Además, Galicia é moito máis pequena que Castilla e León, que Castilla-La Mancha, que Andalucía, por exemplo. Por exemplo. Por exemplo. Como responde, non? Como responde a Xunta, como responde ante isto o goberno, non? En parte. Pois o que propoñe o señor Feijóo, o que propoñe no 2021 é un, entre comillas, plan para diversificar o monte galego de aquí a 2040. Este propoñe no 2021. Unha das claves dese plan era que non se pudera plantar eucalipto en hortas nas que en montes nos que non os houbera antes. É dicir, se eu na miña horta tiña antes pinos e agora cortei non se quero plantar eucaliptos, non podo. Está prohibido, non? Esa foi unha das partes que viña anunciada nesa lei. E outras era, bueno, favorecer outro tipo de plantacións como pinos, castaños, abedules, etc. Non? Problemas desto, que en Galicia estamos falando de que se cortan 10 millóns de metros cúbicos. O sea, é moita madeira que se corta de eucalipto. O sea, de madeira en general que se corta. Sí. Deses 10 millóns, casi 6 son de eucalipto. Entonces, claro, Un 60%. estamos falando de un número bastante grandes e de que... Non tuvo impacto casi esa medida, porque xa había moitos eucaliptos, casi Claro, eso é o problema. É eso que vamos, non? De que sirve que ti me proíbas plantar eucaliptos onde antes non os había se actualmente xa os hai en moitísimos sitios? Esa medida queda un pouco corta, non? Co plan que eles queren propoñer de aquí a 2040, que é diversificar o monte galego, segundo eles, non? Ese é o panorama actual que temos en Galicia, é o panorama actual que viron as empresas, é a sangre que viron no mar os tiburóns, non? Para vir hasta aquí, para vir aquí. Pero é importante esa lei porque, bueno, xa falarás ti máis en profundidade despois, pero a Altri vai a necesitar moito eucalipto. Sí, deses números falaremos tamén, dos números que dá Altri e dos números que vai necesitar máis ou menos, pero sí, Altri vai necesitar moitos eucaliptos, según o que les din, sí. Como maneira de adelantar non dan as cuentas. As cuentas, según profesionales do sector, non dan, non dan por ningún lado, sobre todo eles que falan de que se vai coller o exceso que marcha de Galicia, o que se exporta, non dá. Quedade para saber máis. No, pero falastes ti dos lumes, claro, porque é un elemento importante aquí, porque Altria portuguesa, eu fume a mirar a ver que é o que pasaba aí, por que non quedan en Portugal? Pois un dos problemas é este, que claro, Portugal no 2017 sufriu uns incendios devastadores, que tamén nos sufrimos en Galicia, recordemos, hai que recordar isto tamén. Pero en Portugal foron moi fuertes, dijo, porque eu teño compañeros portugueses ali na miña empresa, prácticamente se cortaban carreteras porque non se podían pasar. O sea, era impresionante. Sí, no. Carreteras importantes, dijo, autovías. Eu solo apunto que aquí tamén se vivía. No, desde logo. En menor medida, pero tamén. É que quede aí tamén o conto. Entón, claro, o goberno luso sí que... Estou mirando un documental, o que diste, eles non solo din que non se pode plantar, é que además están cortando os eucaliptos que tal, e están plantando especies autóctonas para parar esa problemática. Porque claro, o eucalipto arde máis rápido, seca o terreno, e o que facía era un auténtico estrago, un chispazo podía volatilizar absolutamente todo. Sí, en parte sí, o eucalipto é unha especie que solta corteza de vez en cando, esa corteza é unha madeira moi seca, eso fai que tamén o fuego arda moito máis rápido, non se propaga moito máis rápido, pero o principal problema dos fuegos no mundo cada vez, isto podo mirar calquera nas estadísticas mundiales de incendios e todos estes datos, o problema dos incendios é que cada vez son máis grandes e cada vez danse maior extensión, non? E isto dáse polos monocultivos. Calquer tipo de monocultivo é totalmente perjudicial para os incendios. Dá igual que o monocultivo sea de eucaliptos, de pinos, de calquer cousa. Se o monte só ten unha sola especie e o sotobosque evidentemente crece conforme a esa especie, o fuego vai crecer, vai se expandir as súas anchas. O que hai que tender a ter montes diversos, non montes de unha ou dúas especies moi productivas, porque eso sí que vai ser un problema moi grande. Está sendo un problema moi grande, sobre todo calquer persona que traballe en incendios ou neses temas pode comentar, vamos. Tamén falaban de que o eucalipto, o que ven sendo a folla, que tarda moito en degradarse e que solta moitos aceites, o cal acelera aínda máis o incendio. Unha jollita, vamos. Bueno, temos un biólogo aquí, así que vamos a facelo traballar a base de bien, porque este tema da celulosa e do liocel, o
O liocel, sobre todo, que é o que nos venderon aquí, que era a panacea, a celulosa non tanto. Pero, joder, que é isto da celulosa? Como se consigue? E que é o liocel? E que procesos ten todo isto? E como nos afectan? Como nos Ok, afectan, chicos. Iván? Como nos afectan? Pois despois desta intro, ¿no? Para saber como estamos en Galicia e como se afragou un pouco o tema de Altri, e despois da introducción que nos fixo Mateo dos eucaliptos, evidentemente as papeleras, as fabricantes de celulosas e tal e cual, pues, o que máis suelen demandar é eucalipto, porque é das especies que máis rinden en canto a celulosa, non? Entendemos. É esta. Entonces, eu o que fui facendo, que é interesante, é un pouco mirando o que di o Diario Oficial de Galicia sobre o proxecto de Altri, vale? Porque, bueno, xa vimos que Altri está publicando en moitos periódicos o que eles din que en realidad van a facer e que o resto son bulos, etcétera, etcétera, ¿no? Sí, porque isto é interesante, que cosa que é así, porque Ence tamén fixo no seu momento algo parecido, Outro que Por- tal baile. por falar de outra celulosa, Efectivamente. que é que as persoas que peleaban contra eles pues, non tiñan capacidade nin económica nin de poder para chegar aos medios, pero, sin embargo, Ence sí. E Exacto. Altri pasa o mismo. Exactamente. Entonces, aquí non vamos a falar de bulos, aquí vamos a falar de realidades. E as realidades é que Altri, as cousas que di tampouco son reales ou non din toda a verdade, vamos. Medias verdades. Medias verdades. Entonces, que é Altri? Según o DOG, no número 45 do Diario Oficial de Galicia, di: descripción da actividade, instalación dunha fábrica téxtil a base de celulosa cunha capacidade final de produción de 400.000 toneladas ao ano de celulosa soluble e 200.000 toneladas ao ano de liosel, que é tejido artificial ecológico fabricado a partir de pasta de madeira de eucalipto, ¿no? Claro, es din, é que nós queremos en realidad facer fibras textiles, non unha papelera e tal e cual. Entonces, a xente non ten razón. Pero o problema é que para facer liocel é que tamén necesitas pasta de celulosa. Entonces, o liocel non é como en plan, Sorpresa. claro, é que se fago liocel xa está, Claro. porque non é como a celulosa. É Para que- facer liocel necesitas da celulosa, o sea, vas a facer exactamente o mismo e cun paso máis. É que aquí un elemento que vin no proxecto Gamma de Altri é que o venden como un novo modo de facer moda. Claro. Un modo máis ecológico. E o que vexo tamén é que importa moito a opinión da xente, o sea, intentan convencer a xente desta maneira, pero porque a xente, en parte, ignora eso, o sea, a xente pensa, como é liocel, entonces va a estar bien. Ujú. No, porque para facer liocel tamén necesitas a pasta de papel, o sea, non é pasta de papel, é pasta de celulosa. Mas tamén hai un elemento que é que vende un árbol. Quero dicir, Claro, é natural, non? claro, eso é un pouco o marketing do liocel, que vamos a ver como se crea. Bueno, é moito mellor que moitas outras fibras sintéticas, eso é a realidad, pero vamos, que tampouco é, o sea, vestirte con lechugas, non é ese o caso. Entonces, o DOG, no número 45, di actividade CENAE do proxecto 1711, fabricación de pasta de papel, Sí. porque é basicamente o mismo, necesitas a mesma madeira prima que para facer papel, e fabricación de fibras artificiales e sintéticas, vale? Bien. Entonces, é papelera ou non? Bueno, non vai facer papel, pero que o proceso que vai seguir vai ser igual, cun paso máis, vale? Ese é o resumen. Entonces, vou resumir o proceso de fabricación da pasta de celulosa Vale. para que vexades as cousas que pasan, ¿no? Entonces, bueno, para empezar, que é a celulosa? A celulosa é un polisacárido, vale? Feito por unidades de beta de glucosa, vale? A glucosa, pois, máis ou menos todo o mundo sabe o que é. Azúcar. Máis ou menos. Entre sí. comillas. Con enlaces diferentes, pero sí, máis ou menos. Obtense a partir da madeira e úsase para moitísimas cousas, non, neste mundo. Ujú. A celulosa, neste caso, tense das plantas, na gran maioría de eucaliptos, que é o que máis rinde, e para obtener celulosa, o que se fai aquí é o proceso de craft, que lle chaman, vale? Entón, cortas esas astillas, bueno, a madeira cortas en astillas pequenas, póñense esas astillas nunha disolución de hidróxido de sodio e de sulfuro de sodio, e esta mezcla introdúcese nun digestor, vale? Que é como unha gran pota a presión, digamos, non? Ujú. Con forma de cilindro. Isto vai separar a celulosa insoluble de sustancias solubles que ten a
a madeira como hemicelulosa ou lignina, vale? E a disolución que resulta chamanlle licor negro, vale? Licor negro. Licor negro, como lle chaman. Este licor negro é importante porque vaise concentrar, concéntrase noutros sitios por evaporación e despois este concentrado queimase, vale? Nunha caldeira para generar vapor a alta presión que pode emplearse para as necesidades que teña a planta de vapor ou para producir energía eléctrica para suprir en parte a energía da planta, vale? Da planta... Sí, Esto, da produción, así, abaratar costes, Sí. por así decirlo. As plantas modernas, pues cada vez son máis autosuficientes para producir energía neste caso, non? E a porción inorgánica do licor, deste licor que resulta, añádase sulfato de sodio que polas condicións reductoras que ten o forno regenera o hidróxido de sodio e o sulfuro de sodio que se utilizaban ao principio, se recordades, vale? Entonces, van intentando reciclar así parte das cousas. É o que te iba a decir. Entonces, reutilizan ese... Sí, non é 100% efectivo, o sea, vais a perder, vais a generar outras cousas, pero bueno, van intentando reutilizar aí cousas. O caso que os subprodutos derivados do sulfuro de hidrógeno e dos outros compuestos volátiles sulfurados son os causantes das emisións con cheiro desagradable que se caracterizan nestas plantas, non? O que escuitamos sempre en Ence, isto cheira fatal, non sei que, en Navia comentaba Mateo. En Navia cheira moitísimo, non sei por qué. Pasas por ali, polo autopista co coche En Navia suele cheirar moito máis, non sei se porque é máis antigua, é máis ineficiente, pero vamos. Claro, as plantas máis eficientes, máis modernas, van tendo menos cheiros que as máis antiguas, non? Normal. Despois, estas fibras de celulosa adoitan ser blanqueadas quitando restos de lignina o máximo posible, non? Antiguamente facíanse mediante procesos con compuestos clorados que eran moi contaminantes, non? Entonces, ahora que as normativas europeas deben facerse libres de cloro. Normalmente faise con oxígeno, así que tamén se usa, pero tamén se usa ozono e peróxido de hidrógeno. As condicións máis favorables para que o peróxido de hidrógeno reaccione ca lignina e no ca celulosa é nun medio básico, pero bueno. O caso é que o peróxido de hidrógeno é bastante caro, é bastante inestable. E, para que sea estable, hai que añadirlle catións metálicos e agentes quelantes. Entonces, todas as cousas que sean íons metálicos, pois vai dar contaminación por metales pesados, vale? E son moi difíciles de eliminar das aguas residuales. Por eso hai que facer un tratamento moi bo das aguas para eliminar os metales pesados, vale? Entonces, isto é a primeira parte da... Vale, vou intentar recapitular porque a verdad Sí, que hai moita moitos nombres moi... Claro, eu son de letras, Iván. clase de química express. Claro, Resumidito. aquí hai un elemento que me interesa, que é cando entra a auga. A auga entra no primer... Sí, a agua vai entrando en varias partes, o sea, incluso para refrigerar caldeiras ou o que sea, o sea, a agua vai entrar sempre. E agora na segunda parte vai entrar máis agua ainda. E aquí a segunda pregunta, esa auga que entra, despois é posible que sala de novo limpia? Sí sería posible, pero hai que facer hai que facer un bo traballo de tratamento de aguas, me refiero. Bo traballo a que lle chamas? Pois uns bons depuradores, vamos. Unhas boas depuradoras? Sí. Simplemente con eso podría... A ver, simplemente non é simple. Bueno, xa me entendes. Hai que facer un traballo de cantación, hai que facer teñen varias membranas biológicas, hai que facer un traballo. O caso é se fai ese traballo ben ou non se fai tan ben. Claro, que aquí pregunto porque unha boa depuradora tamén implica gastos. Sí. Moitos gastos. Sí. Despois, como vou falar da agua un pouco máis adiante, Sí, bueno. xa veredes que pode ser posible, pero bueno, o caso é confiar plenamente que eso se vai facer ou non se vai facer, non? Como na actualidade, en determinadas industrias, ese é o problema. Tamén falaremos de eso. Entón, ahora que xa temos a pasta de papel, chega a parte do liosel, non? Bien. Entonces, o liosel o que é unha fibra téxtil semisintética que nos últimos anos se postulou como o que falabades, a panacea, non? Que é moito máis sostenible en comparación co resto de fibras, etc. E, en parte sí que é verdad, porque tanto na súa fabricación como en ela mesma é 100% biodegradable e compostable. Entonces, bueno, xa é máis que o poliéster e todas estas que temos, non? Sintéticas. Polo menos. Ten además diversas propiedades físicas boas que nos vamos a meter, non? Entonces, a partir de pasta de papel, que ten que estar moi deslignificada, este é o rollo. Para facer liocel necesitas un blanqueamiento moito mellor que para facer papel. Co cal... Ostras. Joder, pues o papel é blanco, quero o sea, dicir. é máis complicado facer liocel que o papel.
O sea que o concepto que ten a xente de unha papelera mala e o do liocel é buenísimo, pois ojo, pois, ven sendo o mismo. O sea, Sí. si a industria que fai o liocel solo fixera liocel e tuxera pasta de papel de por aí, pois bueno, vale. Pero que Altri o que vai facer é O a proceso, pasta de papel tamén. claro, vai facer o proceso na súa totalidade. Perdón, a pasta de celulosa. Sí. Entón, ten que estar moi deslignificada e a pasta de celulosa trátase con N-óxido de N-metilmorfolina, para que quede disuelta nunha disolución viscosa, vale? Queda como miel. Esta solución extrúese a través de pequenos orificios, como faño un prensado, para formar cilindros, vale? E estes cilindros sí que os poñen en agua para que a celulosa volva a súa forma sólida e se forme xa unha fibra téxtil, vale? É un proceso menos contaminante e eficiente que outras fibras, evidentemente, porque se recupera o 99% do óxido de amina e gran parte da agua, vale? Pero, bueno, tamén se vai perder agua, vale? Conclusión, o liocel é máis sostenible que outras fibras, pero sigue necesitando a pasta de celulosa e parece que aquí o venden como, bueno, super eco-friendly, verde, o que dixen antes, que te vistes con lechugas casi. Bueno, Sí, no. bueno, é que en realidad é a moda do marketing en estes momentos. A xente Xa vedes que é un proceso industrial bueno, moito máis eficiente que pero complejo tamén. si complejo, pero moito máis eficiente que as merdas que facíamos antes, pero bueno, As merdas. claro, non é non é fibras a partir de petróleo, non? Pero bueno, sabes, teñen a súa implicación industrial, por así decirlo. Entonces, fui mirando no DOG, e efectivamente sí que se vai facer isto, porque no DOG di que Altri vai necesitar deslinificación con oxígeno, vai haber línea de fibra, planta de manipulación, preparación e almacenamiento de produtos químicos, que son, si vos sonan de antes, hidróxido de sodio, peróxido de hidrógeno, ácido sulfúrico, sulfato de sodio, carbonato de sodio, o sea, todos os que describimos po proceso de Kraft. Exacto. O sea que o van facer, vale? Planta de produción de oxígeno e de ozono, que son para blanquear, como falamos antes. Claro que aquí hai un elemento que ao principio eles só falaban do liocel. Cando esa xuntanza Aí mítica con Feijó, aquí só se trataba o liocel. Exactamente. Entonces, o concepto é si facer liocel sí, é bastante eficiente, é bastante pouco contaminante, pero para facer a pasta Claro. basta que facer o mismo que calquera outra papelera, máis ou menos. Estamos nas mesmas. Entón, bueno, como falamos, todo este proceso vai generar emisións de CO2, de, bueno, monóxido de carbono, óxidos de xofre e óxidos de nitrógeno, non? Procedentes da combustión do licor negro, que falamos antes, e tamén da combustión de biomasa, porque todo o que non vayan usar para o papel, para facer pasta de celulosa, vaise queimar. O sea, os restos dos árboles vaise queimar para producir energía para a planta, vale? Pero, quero dicir, dentro do malo é o menos malo, casi. Pois non, é do máis malo. É do máis malo? Sí, porque é Ves o que como hai que aclarar estas cousas. cando queimas a madeira é o que máis produce óxidos de nitrógeno e CO2, máis que o proceso do licor negro, quizás, vale? Entonces, o problema desto é que tamén se generan moitísimas partículas en suspensión, cenizas e todo eso. Bueno, aquí en Coruña, xa sabedes todos os problemas que temos coa refinería, por exemplo. Sí, aquí na zona alta huele que alimenta. Sí, e xa non é que cheire. Ti abres a ventana de medio lado e co paso do tempo as ventanas están negras en Coruña. Pero negras, eso é partículas en suspensión microscópicas. Pero é inocuo, recuerdo. Claro, entonces Altri o que di sobre isto é o tratamento previo dos gases garantiza que en todos estes parámetros as concentracións están por debaixo das exigidas nas mellores técnicas disponibles da Comunidade Europea. A altura de 75 metros para a chimenea foi precisamente definida en base a un estudio de dispersión que garantiza a non afectación prejudicial á saúde humana aos animales. Vale. No peor dos casos, como dixen eu antes, o contaminante que máis concentración acadaría sería o óxido de nitrógeno, que sería a metade da concentración dos límites establecidos. Isto según os estudios que din eles. Isto según Altri todo. Sí, bueno, según os estudios do informe do Consello de Cultura de Galicia, Sí. que hai diversos científicos que, bueno, usaron os datos de Altri e dixeron, vale, para facer isto sí que dan os números, non? Pero aquí o problema serían varios. Un, que habría que ter contando os estudios de dispersión. Todos os científicos din que faltan máis estudios, o sea, non hai estudios públicos para empezar, e que nos estudios de dispersión
hai que ter en conta situacións climáticas cambiantes, Claro, porque pode dispersar de forma diferente. non é o mismo que disperse nun día de verán. Exacto. E un apunte que eu teño que sempre o dixo, que cumpla as normativas europeas non significa que non sexa contaminante ou que non sexa inocuo. Claro, A refinería non é inocua, nin é non contaminante, e estará cumplindo as normativas europeas, pero o problema é que moitas veces en Coruña, se mirades na aplicación de calidad do aire, é media mala, sempre. claro. Esto outro, quero destacar que estás dicindo que estos son, sobre todo, en base a estudios da propia empresa que desarrolla. Claro, Altri o que di é que el cumple os márgenes. Claro, pero os estudios son dela. Claro, estudios que non sabemos, sabes? Sí, claro, os estudios non Quero son decir, públicos. requeriríamos tamén de estudios diversificados. Tería que haber un par de medios máis aí. Claro, o que pasa que os estudios, Para corroborar. os diversos científicos que estuveron, facendo, simulacións ou estudios en función dos números que dá Altri, sabes? Din que, hai cousas que sí, que cumplen a normativa e tal, pero eso, que cumplas a normativa non significa que non contamines, que é o que nos están vendendo, ¿no? Isto non vai ser nada, que cumplen as Sí. normativas. Vale, cumples a normativa, pero ten o seu impacto, eso hai que telo claro. No caso de que o cumplan, que eso xa... Entonces, Sonia Villapol, que é unha neurocientífica, que participou no informe do Consello de Cultura Gallega, que está moi ben, que son diversos, que dixen antes, diversos científicos académicos que lle dan unha volta a isto de Altri, Sí, é que sobre todo non traballan para Altri. exactamente. Din que as micropartículas estas de contaminantes poden afectar ao largo plazo, o sea, inmediatamente non van ver nada claro, pero que ao largo plazo poden afectar a saúde das persoas, sobre todo a nivel respiratorio, sabes? Existen varios estudios de papeleras nos que se ve que as partículas de suspensión reducen a calidad de vida e a saúde dos pueblos alrededor, ¿no? Os estudios, ahora sí que vou partir unha lanza, entre comillas, a favor de Altri, entre comillas. O tema dos aumentos de cáncer, que moita xente di, eso sí que non creo que sea que vai a pasar, porque a industria papelera eso pasaba, hai estudios sobre eso, pero cando o que falei antes, a industria do papel tiña organoclorados. Entón, ao ser tan cancerígenos, pois evidentemente provocaban cáncer de pulmón, etcétera, etcétera. Pero as emisións que vai ter Altri ou papeleras similares, reducirían problemas respiratorios, quizás, ou reducirían a calidad de vida, pero non son compuestos cancerígenos, vale? Claro. Entonces, sobre esa parte... Bueno, polo menos non vamos a ter cáncer. Gracias. Bueno, Non por eso. Bueno. Ahora xa para acabar, antes de deixar a Mateo que nos fale un pouco do impacto do tema de necesitar tanto eucalipto, ¿no? Sí, importante tamén. Iba a falar un pouco do tema consumo da agua, ¿no? Altri di que, nos seus informes sempre, a planta de Green Fiber está diseñada para poder usar e non consumir, un máximo de 46.000 metros cúbicos ao día, que son 46 millóns de litros, vale? Esta cifra solo existe para situacións de emergencia ou necesidade puntual e non representa un uso diario. Di que devolverá depurada casi en total, porque vai verter un caudal de 30.000 metros cúbicos, o sea, 30 millóns de litros ao día. Aquí xa hai un desfase, vemos, o sea, non vai devolver toda, vai usar 16 millóns, o que vais a perder, ¿no? 16 millóns. pois de cara casi. Claro, os defensores din que, aínda así, isto só sería 10% do caudal do río, que non é nada, ¿no? Que non é importante. Igual agora non, pero no futuro, que? Claro. Porque canto vai estar Altri, ¿no? É que unha cousa que se repite neste tipo de cifras é que son moi cortoplacistas. Ao final estánnos falando, é que de aquí a 5 anos isto non vai ser un problema. Claro, pero de aquí a 20, de aquí a 30. E despois tamén hai un elemento que me gustaría apuntar no tema da agua, que isto está no inicio do río. Sí. É dicir, todo o que pase aquí vai a pasar ao largo de todo o río. Exacto. Horacio García, que é un profesor de Geografía Física da USS, destaca que os cálculos realizados que fai Altri están baseados en valores medios mensuales en lugar de diarios, o cal supón un sesgo moi importante, non? Lamenta que se analizan as masas de agua desde un punto de vista estático, que isto é un problema, non é unha pota que vacíes e enchas, é un río, sabes? Exacto. Sen que se teña en conta a dinámica hidroecológica e hidrosocial. Hai que ter en conta que, dependendo do ano e do momento do ano, ese caudal pode supoñer moito máis que ese 10%, ese é o problema.
E hai que ter en conta tamén as tendencias hidrolóxicas que apuntan a unha disminución progresiva e acentuada dos caudales disponibles. O sea, co paso do tempo os ríos están perdendo caudal. Este é un fenómeno que tamén lle está pasando ao río Ulla, vale? A medida que pasen os anos, o río Ulla vai aportando menos achegas á ría da Arousa. Ese é outro punto importante. Sí. Que vai ser clave. Isto pode ter implicacións no marisqueo a longo prazo, xa o vai ter incluso sin Altri, pero se lle sumamos aínda pois a Altri, pois vai ser moito peor, non? Eso é o problema. E despois outro tema importante de Altri e da agua é o tema da temperatura da agua, non? Porque Altri di, tal como contempla a lei, o proceso garantiza que a agua retornada ao río, ao mezclarse co caudal natural, non provocará unha variación da temperatura do mismo maior de 3 grados por encima ou por abaixo. Isto é o que di. Pero non hai o sea, el non aporta ningún estudio e sabes cal é o problema? Que literalmente toma unha, como límite son 3 grados, toma unha, digamos, pois non vai superar 3 grados, punto. Claro. Non Sabes? digan unha temperatura que vai a ter, simplemente din, vamos a cumplir a norma. Claro, exactamente. Sí, non vai superar 3 grados. O sea, non ten ningún estudio respecto a Claro, eso. pero que entonces como saben que non van a superar a norma? Claro. En que se basan? Exactamente. E, aínda así, igualmente 3 grados non é pouco. Non é tan pouco, non? 3 grados é moitísima a diferencia. Estamos falando dun entorno natural, estamos falando dunha dinámica dun sistema, non? Ecológico, entonces 3 grados supoñe moitos problemas. E un dos problemas é a eutrofización, que non sei se sabedes o que, bueno, Mateo seguro, pero No, repita a palabra, por favor. eutrofización. Eutrofización. Entonces, máis que os contaminantes, que pode ter algúns, bueno, se non fixeran ben a depuración, pode ter contaminantes, pero é moito, a mí pareceme aquí máis importante o tema da temperatura da agua, porque parece unha tontería, pero en realidad non o é. O aumento da temperatura da agua pode reducir a cantidad de oxígeno disolto, o sea, a maior temperatura, menos oxígeno disolto na agua. Vale. O problema que tamén é que a temperatura elevada é o vertido de nutrientes inorgánicos, que falaremos ahora máis adiante, favorece o crecemento de microalgas, como as cianobacterias, que ti me preguntaches, Víctor. Exacto. As cianobacterias son basicamente bacterias que teñen cloroplastos e fan a fotosíntesis, e chamanlle microalgas, vale? Vale. Isto o provoca que cando crecen un montón na superficie, tapan o sol, porque quedan na capa superficial do río, e provoca que as algas que había abaixo que facían fotosíntesis morran todas. Entonces, consumes aínda máis oxígeno porque as bacterias que hai por aí van comer todas as algas mortas e van a descompoñer, ¿no? Ou haber tan pouco oxígeno disuelto, que isto é unha cadena que se vai, sabes? A bola que se vai facendo máis grande, moitas especies de peixes, crustáceos, etc., poden morrer, axudando a dinámica esta que se produciu, sabes? Entón, para que vexas que eso é moi importante, é o que pode supoñer, pois, na ría da Arousa. Claro. É que eu pregunteinche porque vendo unha conferencia falaban de que xa hai problemas con isto no embalse do Porto. Sí, é que Porto de Mouro. a segunda parte que iba a falar da agua residual, como falabas ti, ¿no? Preguntando antes, pois sí, a agua vai ter restos de fibras, nutrientes, fósforo e nitrógeno, pH diferente e tal. Deberían facer diversos tratamentos de depuración, tratamentos biológicos para reducir a materia orgánica, etc. Aínda que se cumplirían as directrices, pode haber algún tipo de impactos, porque pode haber vertidos, non? Según os cálculos do químico Juan Lema Rodicio, que tamén participou no informe este, se é certo, o informe de Altri cumpriría cas especificacións, e sí que estarían dentro dos valores límites, vale? O autor sugiere que isto é o de sempre. Para unha maior transparencia, unha instalación automática de análisis a saída da depuradora, con datos accesibles públicamente a través de internet, que poderían difundirse na pantalla do Concello para as de Rei, para unha maior transparencia, non? Cousa que dudo que fajan. Pero bueno. Sí, como falamos no principio, este é un proxecto que se move nas sombras, Claro. o sol emerge. O problema é que hoxe en día, de feito este químico o dio, o embalse, o sea, a zona de Porto de Mouros e tal, xa ten un montón de contaminación, digamos, de nutrientes. Os nutrientes como o nitrógeno e o fósforo, como procedentes de, por exemplo, cando nos campos Sí. poñen
abono abonos e e todo demais. isto. Eso acabase filtrando pola... Exactamente. Entonces, ahora mismo Porto de Mouros xa está bastante a tope. De feito, este químico di é que isto, en comparación que hai ahora, xa é hasta nimio. O sea, que xa hai un problema ahora. Pero- E isto non o vai axudar. Pero bueno, é o que falan na Ría da Ourousa. Estamos hasta o límite e isto quizás sea o último empujón Sí, sí, totalmente. que faga caer todo. Totalmente. Por eso, ahora xa hai un problema, deberíamos, o que digan aquí, deberíamos ocuparnos primeiro do problema actual antes de, sabes, Bueno. meter máis cousas. Hai que aprender a andar antes de empezar a correr. Pero vese que non. Pois, ahora, aparte de si isto, por si isto fora pouco, ou relativamente pouco, creo que un dos problemas máis graves que pode acarrear é o tema do impacto a nivel dos monocultivos, non? Que falaba antes Mateo. Sí. Esa parte vai non la explicar el. Sí, porque a min, eu quero que me aclares aquí como poden dicir que solo co excedente que vendemos afora poden nutrir toda esta cadena que nos acaba de falar Iván. Sí, bueno, eles tamén teñen que vender, como decía a miña abuela. Antes de falar do excedente ese, se o permitides, non falamos da planta en sí hasta ahora. A planta o proxecto que eles teñen vai ocupar máis ou menos un 3 km cuadrados Bueno, sí. de extensión. Sí, que Sí. non vai ser un impacto visual nimio. vamos. Efectivamente. Non vai ser algo sí. pequeno. Eses 3 km cuadrados están pejados a unha zona CEC, Serra do Careón, que é unha das zonas que se estableció no seu día por a Natura 2000, que ten especies en perigo de extinción, especies vulnerables, especies como o lobo, por exemplo. Sí, porque eu lín algo de que aquí a tipología de terra é un pouco rara. E eso acaba dando lugar a unha serie de especies que como sobreviven. Sí, Porque ten máis metales ou algo así. danse uns condicionantes perfectos para que vivan determinadas especies. Además é unha zona bastante libre de impacto. De impactos, por así dicilo, non? Viven moitas especies de murciélagos que ahora mesmo están vulnerables, ou especies de plantas ou anfibios ou así, que son especies que notan moito os cambios bruscos. Tamén preguntábame un pouco de que sirven un pouco estas medidas, estas zonas de conservación natural, estas proteccións que se poñen desde os estados, desde Europa e así, si vas facer unha planta literalmente pejada a unha zona CEC. Quero dicir, Sí. unha zona destas ten un claro límite marcado nun mapa, desde aquí hasta aquí a zona CEC, aquí e aquí xa non é. Casme dicir, por exemplo, que un lobo de aquí a aquí xa non pasa, non? O sea, el sabe onde está, sabe o que é unha zona CEC, sabe o que non é. Pasa un pouco como a Red Natura 2000, non? Claro, é un pouco... Pasando polo forro cando... Sí, bueno, pero o proxecto Gama estipula que vai a facer un cinturón verde. Claro. O cinturón verde que eles propoñen é unha nave de 3 km cuadrados a 2 metros dunha zona CEC e a 2 metros da ampliación desta zona CEC que querían facer, que agora non sei se farán ou non despois de plantear esta planta, é que traerá con ela bastantes vías que transporten, que teñan vehículos pesados por elas a diario, vamos. Claro. Ese é o que Claro, te porque referías. este é o tema de sempre, que o que se plantea sempre é, bueno, pues a planta mide tanto, vai ocupar tanto, pero aí hai que facer máis obras Claro. alrededor para Non alimentala. Evidentemente non é só a planta, claro. Leva con ela moitas cousas, moitas vías, moito tipo de transporte que hai que usar, os autocargadores, grandes camións, etcétera, non? Aparte de todo eso que decíades, se vos pareceu pouco que dixo Iván, parece vos pouco tamén isto, a cantidade de monocultivos de eucalipto que se necesitan en todo Galicia, porque esta planta non se vai alimentar só de eucaliptos que se fajan na zona a 2 km cuadrados da zona, non? Van ser eucaliptos de todo Galicia e non se sabe se de máis sitios. Os problemas dos monocultivos, como dixamos antes, evidentemente os incendios que van provocar no seu día é que queda a terra descoberta, é que se produce o peor dos problemas que temos actualmente en todo o mundo, que é a pérdida de suelo fértil. Actualmente pérdese moitísimas toneladas de suelo fértil ao ano, é o problema máis grande co que se enfrenta o planeta en general. Si algo está desprotegido porque non hai árboles, porque hubo un incendio, o día que chova, porque Galicia é outra cousa non, pero chove bastante, esa terra fértil vai se perder, e o día de mañán, se queremos cultivar algo, vai nos costar moitísimo máis tempo que se tuéramos unha terra en condicións. Despois de todo isto, como decía Víctor, falando dos números que les propoñen, como dixo Iván, que estuve traballando con datos sobre o Consello de Cultura Galega, no que traballan diversos profesionales, non? Altri fala que a planta que vai facer aquí terá uns 400.000 toneladas ao ano de celulosa e 200.000 de liocel. Bueno, pois para todo eso, eles din que van a utilizar solo a madeira, non, que se exporte de Galicia. Actualmente en Galicia
exportanse 0,8, o sea, en 2022 este datos, pero máis ou menos xogamos un poquinho arriba, un poquinho abaixo, 0,8 millóns de metros cúbicos o ano de madeira, non? Estamos falando de que esta planta, de estar ao máximo rendemento, necesitaría de 2 millóns ou 2 millóns e medio de metros cúbicos o ano. Moi ben. Eles din que eses 0,8 millóns que eu dixen non son reais e que en realidad Galicia exporta 2,4 millóns de metros cúbicos o ano. Moi ben. Pode ser verdad o que les din. Galicia exporta 2,4 millóns de metros cúbicos o ano, sí. Pero, deses 2,4 millóns de metros cúbicos o ano que les din que se exportan, 2,28 millóns de metros cúbicos van parar á fábrica de Navia, de Ence. Vale. Evidente. A de Asturias. A de Asturias, que está a 30 km de aquí. É que, evidentemente, non podemos contar como madeira exportada. Porque é unha madeira que vai a 30 km a unha fábrica que vai alimentar tamén aquí, non? Vale, se esa fábrica necesita eses 2,28 millóns, e temos en conta que en Asturias e en Cantabria toda a madeira que se cortou foi de máis ou menos 1 millón, un pouquiño menos de 1 millón de metros cúbicos o ano, a esa fábrica que delle 1,3 millón restante para abastecerse, non? De onde vai ese 1,3 millón? Deses 2 millóns e pico que decía Altri. Entonces, claro, Altri está contando madeira que exportamos que en realidad non a ten, porque esa madeira non é nin exportada porque vai a 30 km de Galicia e xa está en uso. Xa está en uso por outra fábrica que non vai deixar de usala. O sea, non son excedentes, son madeira xa usada. Efectivamente. Entonces están inventando árboles, básicamente. Entonces están facéndonos creer que exportamos madeira cando en realidad non exportamos esa madeira. Esa madeira está usando outra fábrica que non vai deixar de usala. Tamén vi un número en niveles de España, isto non sei se é, bueno, sí que é real porque creo que vi nun estudio, pero decía máis ou menos que en España todo o eucalipto que se produce, 80%... 82% do eucalipto que se produce é de Galicia. Sí. Ese número é bastante impactante. Non sei se habrá moita xente que o teña en conta ou non. O 82% do eucalipto que se colle é de Galicia. Un pouco máis de 8 de cada 10 árboles de eucalipto que se cortan son de Galicia. Outros 2 son de o resto de España. Para que os fagades unha idea. E tal como estás planteando ti a situación, ese número seguramente tería que crecer. Claro, ahora mismo os números, como acabo de contar, se Altri solo quer usar ese excedente, os números non dan. Entonces chegamos a un punto no que hai 3 posibles vías, nada máis. A primeira sería coller madeira de fora, como hasta 2015 en Galicia, de outros países, Brasil, etc. Outra vía sería incrementar as cortas dos montes que xa temos aquí, que é algo que se planteou porque en Galicia, según o Inventario Forestal Nacional número 4, que son datos públicos que pode ver todo o mundo, en Galicia hai máis madeira da que se corta por ano. Non estamos aproveitando toda a madeira que podemos. Isto plantexouse, que pasa? Que moitos eucaliptos que están plantados non se poden aproveitar porque están en zonas moi inaccesibles ou están mal, o sea, que teñen un mal crecemento, entonces a Altri non lle vai a interesar aproveitar esos eucaliptos porque non vai sacar un rendimiento deles, vai gastar máis do que vai gañar consumindo cortando os eucaliptos. Entonces, a última vía que temos, se non é capaz de aproveitarse das vías desta madeira excedente que el di, sería, como dixo Iván, plantar máis eucaliptos, non? En Galicia. Claro. Estes son os números que temos, son os números que hai. Aquí nadie, o sea, non... Pero non se pode facer, non? Non se pode facer... Non, sí que se pode facer, porque agora mesmo hai unha moratoria do eucalipto que non permite, como dixen, que non permite plantar máis eucaliptos onde non o sabía, pero hai estudios científicos, non fai falta que sean estudios, hai datos nos que demostran que zonas nas que non había eucalipto agora sí que o hai plantado por arte de magia, o sea, os seus propietarios. O sea, que se está plantando igualmente eucaliptos a pesar da normativa que hai zonas nas que non sei por qué. Claro, habendo unha demanda agora, vais a incrementar, quizás. Agora o que hai que facer é usar esa lei que temos e impedir que se planten máis. Claro. Eso que debería facerse. A ver, eu entendo o que estás dicindo, estás aplicando a lógica. Eu só agora mismo só estou dando datos sí, que pode ter todo o mundo. Pero o que che planteo é estas persoas están tratando ca Xunta de Galicia, que é a que puxo esa lei, de facer unha planta. Eu entendo que estas persoas deron uns números a Xunta de Galicia, non serán tontos, darían uns números bastante reales ou bastante acercados a realidade a Xunta de Galicia, porque a Xunta de Galicia tampouco é tonta. Sure. Aquí as cousas como son, outra cousa que nos fajan tontos a nós. Sí. Pero a Xunta de Galicia tampouco é tonta. Entonces, ahora temos o panorama que temos, non? Temos esas 3 vías que dixen antes. Cal das 3 se fará?
Pois aí queda a dúda, non? Queres que che responda? Bueno, creo que nos queda pouquiño tempo, entonces vou intentar resumir aquí. A gran base que utiliza Altri en estes momentos é o tema do empleo. O que pasa que o empleo na comarca de Ulloa sabemos que está por debaixo, bueno, o desempleo na comarca de Ulloa está por debaixo das medias de Galicia. O sea que non necesitan tampouco Non tanto empleo necesitan, como outras zonas. non necesitan traballo, sino que necesitan traballadores, é o que están dicindo en estes momentos. Además, aquí Mateo falou dunha cousa que me parece moi interesante, que é a perda do suelo fértil. Na Ulloa, sobre todo, traballase a terra, traballase a agricultura e tamén a ganadería. Por iso necesitan xente para traballar, porque, bueno, pues os novos, polo que sea, pues non traballamos tanto nesto, e eles están intentando encontrar mans. Quero dicir, Altri o que vai a facer aquí é fastidiar un pouco o suelo para poder conseguir, fastidiar, enténdeseme ben, para conseguir eucalipto, ao final necesitan para facer o seu traballo, e a cambio vai a deixar un suelo menos fértil, que é o que lle vai a afectar a esta xente. Entonces, eles falan de que van a dar 500 puestos directos e 2000 indirectos. A miña pregunta aquí é cantos van a quitar? Claro, aí había, bueno, no estudio no informe que fixeran estos científicos tamén dicían, claro, si según estudios demográficos, sociológicos, de empleo e todo isto, económicos, eles pensan que en vez de 500 van ser 250, máis ou menos. Digo a cifra exacta. Falen de A mitad. 281 empleos a plena potencia. Claro, a pregunta que se facían é os indirectos? Claro, Porque Altri dicía 2000. Sí. Eles o que dicían é si supuestamente isto non vai supoñer máis plantacións de eucaliptos, máis tema forestal, de onde salen os 2000 indirectos? Sí, porque os 2000 indirectos, sobre todo o que apuntas ti, é que iban a ser a tala e plantación de eucaliptos. Claro, se non se van plantar máis, non vai haber 2000 indirectos, máis. A historia é que, claro, as cifras son engañosas, ese é o gran problema. Además, gustaríame apuntar que non só é unha cuestión de traballo, é unha cuestión económica de cartos reales. Sí, sí. Aquí hai un problema que é que Altri vai a deixar un 30% dos beneficios generales desta planta en Galicia. Un 30%. Non sale rentable, por así decirlo. No, é que os datos póñense peor cando falamos da comarca en cuestión. Rentable para Galicia, me refiro. Sí, pero refírame que os datos vanse poñer peor se falamos da comarca de Ulloa, que é un solo 25% de ese 30%. É dicir, a comarca de Ulloa vai a poñer a súa terra e vai a arriesgar a súa biodiversidade e os seus traballos, e a cambio só vai a recibir un 25%. Só por poñer aquí outros casos para poder poñelo en perspectiva, bueno, Altri ten unha planta en Portugal que é a do Celtejo, bueno, en 2018 pues, produciuse un vertido ao río Tajo, o Tajo, perdón. Altri negou desde un principio que este fora o seu problema, que eles non foron, e ao final acabaron recibindo unha multa que está en torno aos 60.000 euros, pouco máis. O río, cando se foi a limpiar, tiña 5.000 veces a cifra 5.000 veces máis de celulosa no seu interior que do que se registra normalmente. Sabedes quen pagou a limpieza dese río? A xente de Portugal. A xente de Portugal. Sorpresa. A segunda, Ence, en Pontevedra, que nos cae aquí do lado da casa. Bueno, os datos son moi difíciles de encontrar en canto a Ence, porque, bueno, son máis opacos que a noite de inverno. Pero sabemos pola cara reconocible como o NNE, que organizou a defensa da ría. Bueno, esta muller, aparte de sufrir amenazas diversas sobre a súa vida, conseguiu levar a juicio a Ence. Bueno, como dixen antes, Nené non conseguiu salir nas portadas, Ence saliu dicindo que eran moi boiños, pero a realidade é que eles, cando chegaron ao estrado, os altos cargos dixeron sí, somos culpables de, bueno, de verter de forma constante residuos a ría de Pontevedra. Con todo, en 2018 Ence tiña que pechar
porque, bueno, en 2018, sí, 2018 tiñan que Sí. pechar, pero M. Rajoy, e dixo así o nombre porque quero que quede constancia, Non sabemos quen é. dixo que hasta 2073, pois que eso que iba a seguir aí. En primeira instancia, díxoselle a Ence que sí tiña que marchar, que non era legal ese tipo de ampliación, pero finalmente o Tribunal Superior de Justicia dixo que sí, que continúen. Así é a historia, vos diredes o que queirades, isto pode repetirse. Eu, se me deixades finalizar con unha pequena reflexión a despedida miña, só quería poñer en claro a manifestación da xente, 20.000 personas en Palas de Rei, miles de personas en Santiago, máis de 500 barcos na Ría de Arousa. Eu creo que é un paso importante, creo que a xente debería poñer máis en valor o que temos en Galicia, tirar máis cara a outros lados, apostar por outros tipos de plantacións, facer outro tipo de usos da terra, non só os cortes e eitos, sino aclareos sucesivos uniformes con outras especies, xogar con outros tipos de tempos de plantacións de árboles, tirar hasta entre saca, que é o que fan os países máis adelantados, e seleccionan árboles, ou se seleccionan pens de árboles para cortar e non arrasan cun monte inteiro. Tirar un pouco de renaturalización, usar especies de grandes herbívoros, cabalos e tal, que axuden un pouco a parar tamén os incendios, e potenciar este tipo de presencias, este tipo de especies, como poden ser chopos, alnos e bétulas e outro tipo de especies, non? Que poden axudar un pouco a mellorar o que temos en Galicia, a facer de Galicia o que debería ser, que é un paraíso natural de verdad, e hai moito tipo de vías económicas, aparte de cortar eucaliptos, nos montes gallegos, non? Pois creo que quedou clarísimo, Mateo. Entonces, pois isto foi todo por hoxe. Sí. Eh, Eu só apuntar que si se para isto é pola lucha ciudadana. Totalmente, sí. O sea, hai que poñer en valor non só cifras económicas, sino pois, o que pensa a xente. Efectivamente. Cifras económicas, polo menos que o reciba a xente, pero non quejando solo a empresa, non? Digamos. E, se hai un impacto, polo menos que a xente teña un rédito, que non nos mintan a cara. Eso sobre todo. Pois nada, foi un placer estar con vos dous hoxe. Nada, pase gente máis e mellor. Hasta outra.